Barraña, Carragueiros, Mañóns, A Retorta, Barraña Saltiño, Ladeira do Chazo e Piñeirón. Estas son as 7 praias boirenses nas que este verán ondeará a bandeira azul. As mesmas que o ano pasado. O número de bandeiras concedidas sitúan a Boiro como o terceiro municipio de Galicia con maior número de enseñas nos seus areais, superado únicamente por Sanxenxo, que ten 14, e Vigo, con 10. E a cabeza dos concellos da Coruña, xunto con Arteixo, os dous con 7. Ademais das bandeiras azuis, Boiro contará tamén en 2 dos seus areais co distintivo Q de calidade turística, que só terán un total de 21 praias en toda Galicia. Boiro ten 7 bandeiras azuis e 3 de Q de calidad. E, bueno, a partir de hoxe, darlle a benvida a todos os veraneantes que nos van a visitar. A calidade das nosas augas, dos nosos areais, das nosas zonas de baño, nunha provincia que se caracteriza pola súa relación coa costa e co mar, que ten tantas implicacións non só medioambientais, sino tamén económicas e sociais. Hoxe, ademais, neste areal, izamos outra bandeira como a Q de calidade, que sobre todo fala moi ben de quen busca esa calidade, porque entendemos que é unha bandeira que nos fai diferentes a outros areais das costas españolas, e creo que ten que ser o noso leitmotiv como administración, buscar que estes espazos que disfruta non só a xente de Boiro e da comarca do Barbanza, senón de toda a provincia de Galicia, que teñan o mellor nivel de calidade posible. Posteriormente, o alcalde xunto ao presidente provincial procederon tamén ao izado da bandeira azul nas instalacións do Club Náutico de Cabo de Cruz.